20 centros de ensino da provincia formaron parte dunha nova edición do Correlingua, unha carreira organizada pola Mesa de Normalización Lingüística que ten como fin a defensa do noso idioma. Neste evento, que este ano tivo como lema "En galego, sen cancelas", participaron máis de 1.300 nenos. Unha xornada festiva onde a mensaxe estaba clara. Pois que é unha lingua moi bonita e que hai que mantela. Sí, que pareceme bon que fagan campañas de falar galego. Que é un día moi bonito porque o galego é unha lingua moi bonita. Os máis pequeniños tamén defenderon nesta xornada o noso idioma. Xoaniña. Xoaniña, que é unha xoaniña, sabes? Unha mariquita. Cadela. Cadela, sabemos o que é unha cadela perfectamente, verdad? Sí. A xouxere. A xouxere, sabemos o que é unha xouxere? Un cascabel. E con música, baile e moita festa, os pequenos estaban encantados nesta nova edición do Correlingua. Ben. E que é o que máis se gusta de todo hoxe do Correlingua? Contame. As cancións. As cancións é máis divertido? Sí. E bailar tamén, verdade? Sí. Moi ben. Por que che gustou? Que foi o que máis che gustou de todo? Bailar. Me encantó. Sí, por que che gustou? Porque estábamos todo el día bailando. Moi ben. Gustou? Sí. Por que? Por que che gustou? Estuve aquí bailando todo el rato y me encantó. Que é o que máis che gusta de todo? Bailar. Bailar é o máis divertido? Las canciones, la música. Pareceme ben que faganse campañas así para que despois a xente anímese a falar galego. Isto é perfecto. Por que che parece perfecto? Porque estás propagando unha lingua que está moi ben. Unha mañá diferente onde os máis pequenos tiveron o protagonismo a hora de levar a reflexión a toda a sociedade sobre a situación da lingua galega e a importancia de activar este tipo de accións en defensa dela.